realiza o Camiño de Santiago. Barbanza Arousa está a ter tamén o seu protagonismo en Fitur, onde chega co obxectivo de promocionar o seu destino turístico. A Mancomunidade volve a apostar por vincular a súa proposta coa tradición xacobea a través da ruta O Camiño do Barbanza a Orixe. Son moitos anos que temos a presencia aquí en Fitur para promocionar o noso destino turístico e hai que estar, non? Sempre se di o mismo, non podes faltar para darte a coñecer, para coñecer tamén outras iniciativas e sempre é interesante acercarse a Fitur. A ruta O Camiño a Orixe é unha ruta que está funcionando moi ben, que xa fixemos varias accións relacionadas con ela, vimos agora de sinalizalo e tamén estamos creando experiencias no marco da propia ruta xacobea. Asemade tamén o que estamos facendo, que é o que vimos a presentar a Fitur este ano, é aproveitar un pouquiño ese éxito xacobeo e esa ruta xacobea para desestacionalizar un pouquiño a demanda e crear, digamos, oferta, darlle ao visitante unha oferta para todo o ano. Ademais da presentación oficial no stand de Galicia, Barbanza Arousa ten previsto tamén desenvolver ao longo dos días nos que se prolongará a feira diversas reunións con turoperadores e empresas do sector turístico para tratar de dar a coñecer aínda máis esta zona con innumerables atractivos. O ano pasado levamos a cabo 65 paquetes turísticos de diferente índole, con temáticas diferentes, dende Camiño de Santiago, gastronomía, cultura, etc. E agora o que estamos facendo é presentando a diferentes turoperadores. Ahora mesmo xa se poden mercar eses paquetes en 6.000 axencias de viaxe de todo o territorio nacional e máis de 2.000 en Portugal, pero ao mesmo tempo seguimos presentando outros turoperadores, o mesmo que a Guía do Camiño tamén.